Taiwán ou a República de China celebrará eleccións legislativas e presidenciais o próximo 14 de xaneiro de 2012. Tres son os candidatos que concorren a estes comicios: Ma Ying-jeou, líder do Kuomintang e actual presidente de Taiwán; Tsai Ing-wen, líder da oposición do Partido Democrático Progresista, PDP; e Jane Song, líder do partido O Pobo Primeiro e antigo secretario xeral do Kuomintang. Ma, en principio, o líder do Kuomintang parte como favorito, seguido moi de preto polas opcións do PDP de Tsai Ing-wen e coa incerteza do impacto que poderá ter na base socioelectoral do Kuomintang esa terceira candidatura de Jane Song, que en principio compite polo mesmo electorado. O balance de Ma Ying-jeou á fronte de Taiwán nos últimos 4 anos é moderadamente positivo. No económico, cabe destacar as cifras de crecemento da economía taiwanesa ao longo do ano 2009 e 2010. Tamén as expectativas para o ano 2011 son positivas, situadas alrededor do 5%, con unha cifra similar para o desemprego. E tamén, na orde diplomática, cabe destacar que a tregua pactada con China continental deparou consecuencias especialmente positivas para Taipei, concretadas tanto na participación como observadora por primeira vez na Asemblea Mundial da Saúde, como tamén á hora de evitar as anunciadas desercións de algúns dos seus escasos aliados diplomáticos. Actualmente son 23 en total. As tendencias electorais manifestadas ao longo do ano 2009 e 2010 indican que as bases socioelectorais de Kuomintang e PDP son especialmente sólidas, con unha fragmentación político-territorial que sinala maiores posibilidades para o Kuomintang no norte e maiores posibilidades para o PDP no sur, e, polo tanto, o resultado final destas eleccións, que se presentan como moi reñidas, como moi asustadas, vai depender da capacidade que as respectivas forzas teñan para atraer as posicións do electorado centrista, situado nunha franxa entre o 25 e o 30% do electorado. A clave fundamental destas eleccións son, sen dúbida, as relacións con China continental, que parte as aguas entre azuis, partidarios da unificación, e verdes, partidarios de manter o statu quo, evitando o aumento da dependencia con respecto a China continental. Cabe sinalar que este mandato do Kuomintang e de Ma Ying-jeou orixinou cambios históricos nas relacións con China continental, empezando pola normalización das comunicacións con Pequín, e tamén, evidentemente, con ese acordo marco de cooperación económica asinado en 2010 e que define o marco de colaboración entre China continental e Taiwán, quedando pendente basicamente a definición e o acordo nas materias de índole cultural, actualmente en fase de negociación inicial, e, por outra banda, tamén no ámbito político e no ámbito da seguridade, que probablemente levarán moito máis tempo. A posición do PDP a respecto deste proceso de envergadura histórica posto en marcha polo Kuomintang a partir do ano 2008 e de someter a revisión boa parte dos acordos asinados, apostando por unha banda por tomar distancias con respecto ao continente, partindo da idea de que o incremento da dependencia de Taiwán con respecto a China continental supón un perigo sustancial para a supervivencia política da illa, e, por outra banda, amósase, a diferencia do anterior mandato de Chen Shui-bian entre 2000 e 2008, partidaria de abrir canles de comunicación entre Taipei e Pequín.
Estas eleccións, obviamente, son dunha extrema importancia para o futuro das relacións entre Taiwán e China continental, pero tamén para a definición de marcos de seguridade estable na zona, en toda a rexión de Asia-Pacífico, unha rexión donde nos últimos tempos teñense manifestado indicios de cambio en virtude dese anunciado retorno de Estados Unidos á rexión de Asia-Pacífico.